Entón, imos hoxe esta colaboración que mantemos ca Fundación Lucis presentar unha actividade que fala do Bordalín Balneario, que é o concello máis pequeno de Galicia, en que se está realizando se está utilizando como centro de acollida para inmigrantes desde agosto do ano pasado. Esta é unha experiencia singular, unha experiencia de integración da que se pode sacar unha aprendizaxe importante e máis en estes momentos cando hai toda unha serie de polémicas sobre o debate migratorio que está utilizando sobre todo a dereita que nun discurso falso e desinteresado ao que corresponde responder contundencia. Entón, para falarnos deste tema, contamos hoxe con Jesús Iglesias, que é xornalista, foi director da TVG na época do Xabarín Club, é autor da reportaxe, con Sonia Méndez, que é socióloga e técnica de sosracismo, e tamén con Lila Álvarez e María Reboredo, que son da Red de Ayuda e Mutualismo Legal. Esta actividade está marcada dentro da celebración do día 20 deste mes do Día Mundial das Persoas Refugiadas. Entón, en relación con esa data, imos celebrar unha serie de palestras e unha serie de actividades que versarán sobre esta situación tan tremenda. O próximo lunes veremos unha película documental que se chama O Sáhara non se vende. O Sáhara, dado a situación tan terrible que se está dando por todo o mundo, parece agora ser un pouco gran esquecido de toda esta situación tremenda. O mércores veremos un documental de Al Jazeera sobre o bombardeo do hospital principal de Gaza. E o venres, que é o Día Universal das Persoas Refugiadas, faremos unha actividade coa comunidade saharaui galega para conmemorar esa data. Por tanto, nestes días próximos, gran parte da actividade da educación cultural vai estar centrada na celebración desa data. Nada máis, deixemos xa con ganas. Bueno, boas tardes. Presentamos un número novo de Luces, o último número. Eu estou aquí porque non venga a reportaxe central que é sobre os inmigrantes en Bordalín Balneario. A migración, Sonia é unha gran especialista nestes temas, falaros deso, é un problema moi antigo, casi tan antigo como a humanidade. Os povos mudan de residencia por distintos motivos. Isto aconteceu sempre. Hai alrededor dun 5% da poboación mundial son inmigrantes, ou sea, xente que vive fora da súa residencia, do seu lugar de nacimento, do seu país. Galicia foi sempre un país de migrantes e agora vivimos a particularidade, un fenómeno novo, que somos receptores de migrantes. Eu vivo ao lado de Bordalín Balneario, que é do que lles quero falar. Hai un pueblo grande,
que se chama Pontareas, hasta 10 kilómetros. E Pontareas, como sin que se dese conta a nadie, en moi poucos anos subiu o nivel de inmigrantes o 15%. Hai un 8 ou 9% que están empadroados e hai, quizá, calculase que outros tantos que non están. É dicir, o 15% son os niveles que teñen os países que son máis receptores de inmigrantes. Bueno, a reportaxe esta da revista Luces foi unha reportaxe que me cargaron a dirección, que propuxe primeiro, vivo ali cerca, chamaban moito a atención todos esos africanos que todos os días iban pola carretera facendo autostop, ao principio nin sabían facelo, apuntaban para baixo, esa xente que desde agosto do ano pasado empezou a chegar ali en distintas quendas ao concello vecino presentadora máis pequeno de Galicia. E, bueno, isto é un titular que vende moi ben, pero é un concello moi pequeno, pero que está rodeado de outros concellos, entre todos eles, pois, completan así unha poboación pois, interesante, non? En todo caso, o feito era na maioría dos xóvenes migrantes que chegaron ali procedían non directamente de Canarias, chegaron en agosto do ano pasado, non procedían directamente de Canarias, senón que pasaran xa por outros centros españoles, pois en Pozuelo, en Mérida, é dicir, en poboacións urbanas, foi a primeira imaxe que estiveron quizá de España. Entón, Mondariz faise algo moi diferente. Un concello efectivamente moi pequeno, moi normal, moi tranquilo, ten un certo orgullo local, porque Mondariz ten esas aguas minerales fabulosas, ten unha monumentalidade que fai singular, tamén unha tradición, digamos, que de señoritos que iban ali a tomar as aguas, que siguen indo. Entón, cada vez que fala de hai dous Mondarices, existe Mondariz e Mondariz balneario. Cada vez que se fala de Mondariz balneario, a xente pensa en unha sociedade de señoritos, de xente ben, que esa imaxe dos africanos ocupando as estradas, visitando, eran alrededor de 250, se usábase bastante, podíase facer moi chocante ou moi contradictoria. Pero, bueno, iso máis ben así sirve para os titulares xornalísticos, pero non para a realidade. Que te pasou en Mondariz que o que trato eu de contar, despois María contará con moito detalle, porque María é vecina de Mondariz, bueno, falaremos dela, e outras mulleres que se volcaron a axuda humanitaria con esta xente, contará con moito detalle, moitas anécdotas, pero que vin eu? Pois, primeiro, un interés máis alá dos problemas que poidan ter onde están residenciados, inicialmente unha certa indiferencia, non? Era verano, era o mes de agosto, cando chegaron os primeiros eran casi todos de Malí, onde hai conflito de yihadismo. Entón, eles andaban por ali, gustalles andar, deixaban o centro de acollida e ibanse a Pontareas, que está a 8 kilómetros, moitas veces andando, xa digo, depois aprenderon a facer autostop. En cuanto aprenderon a facer autostop foi definitivo, porque a xente tuvo a oportunidade de conocelos, non? A xente daquelas aldeas, pois falou con eles, viron que eran xente simpática, moi sorrinte, moi agradable, moi educada e moi agradecida, non? Entonces empezou a haber unha corrente de simpatía hacia esta xente, colleros en autostop a primeira, ao final non facían esforzo ningún. Primeiro houve episodios desagradables. Cando pasado o verano, na primeira quenda de africanos, pois no centro onde estaban acollidos, que é CEMAR, conviven a actividade académica coa actividade hotelera. Entón, hai alumnos de enseñanza media, primaria, a proximidade entre os dous grupos humanos
pois se provoca que a nai duns alumnos faga unhas fotos, pois, vamos a iso como algo pois, negativo e tal. Ocorreu o contrario, non? Esa cousa tan tosca, tan bruta, provocou pois, o interés e a solidaridade do resto dos pais. Os propios pais foron os que, os alumnos foron os que fixeron escritos de apoio aos rapaces e a población volcouse máis, non? Creou un efecto boomerang. Entonces, daí xurdiron moitas historias bonitas, que son as que trato de contar no artigo. Polo camiño, houve, pois, algo que dificilmente acontece nunha ciudad grande, que ese interés en humanizalos, en conocer as súas historias, saber de onde viñan, como chegaran ali, que futuro, como vían o futuro, e que proxectos ou que idealismos tiñan algúns deles, pois pensemos que son xente moi nova, tiñan na cabeza cando viñeron ao noso país. Entón, aí foron importantes un grupo de mulleres dali, de Mondariz, Balneario, das aldeas próximas, que, sobre todo profesoras, algunhas delas xubiladas, que se ofreceron voluntarias para darles clases de español, porque a ONG inicial que había funcionaba. Hai un conflito, María, quizá, conte mellor que a mí, hubo dúas ONGs distintas, unha era boa, a primeira que estaba, e a segunda que estaba era mala. Entonces a boa chamábase ACE e a mala Rescate. Hai que decirlo porque estas cousas chegaron a trascender nos medios de comunicación, inda que non é o asunto que trate na revista. Eu trato, pois, efectivamente, só os temas humanos, non? Como lle afecta a relación aos veciños dali, a presencia desta xente, e como lles afecta a eles, pois, a solidaridade que se desprende do veciñado. Estas mulleres eran todas mulleres, e curioso que, non sei, hai que decir, hai que sinalar que non conocían todo investigacións xornalísticas, só que foron mulleres que lle axudaron, nin un solo home. Iso non quere dicir que, bueno, en fin, pero hai que decir. Se houve un principio un tema de racismo, o que se pode entender como racismo coa presencia destes chicos, penso que foi unha minoría da población que, por lo menos, que tuveron o detalle de disimulalo. Eu o único que percibín ali foi solidaridade. Entonces, isto pasou un ano, a segunda ONG que chega en xaneiro, a primeira vaise porque por visto non estaba de acordo cos criterios asistenciales do hotel, que tamén, hai que decirlo tamén, a veces hai partes nestes asuntos humanitarios que son de ocio, dificilmente os entende a xente única que como voluntaria se ofrece para facer todo por generosidade e sentido humanitario. Pero, bueno, a sociedade é así, non? E as cousas arreglanse con dinheiro. Bueno, eu entendo María pode me correxir, que dificilmente a ONG, que segunda que estivo aí, que non era tan boa, pois esperaba unha poboación ali en Mondariz tan sensibilizada coa problemática. É dicir, que estas mulleres, eran 15 ou 20, portáronse de tal maneira, fiscalizaban todo, iban a falar cos da ONG, daban moita data. Entonces a ONG foi pechando, foi desfacendo do que había ali e repartirnos por distintos centros de acollida de Galicia e de fora de Galicia. Existe ainda a posibilidad de que os centros como de Mondariz ou de Allariz ou Bueu, moitos que hai por aí, que son o de Mondariz quizá era demasiado grande para o que a vila, ou outros están máis dimensionados, onde hai 80 ou así, alrededor de 80 de Allariz, máis fácil de absorber, pero
o asunto remata aquí un pouco, non? A ONG vaise a posibilidade de que esta xente xa solo poida vivir o tempo que están coa protección do Estado en macrocentros como de Mérida ou algúns que hai para miles de refugiados, é moi posible. Entón, a posibilidade de integración que ofrecen estes lugares pequenos como Montarí Balneario desaparece. Bueno, aquí hasta onde cheguei eu, hai historias moi bonitas, eu recomendo gracias, agotamos a revista este mes, o tema foi de moito interés aquí en Montarí, fomos moi ben recibidos, nada máis, quero que Sonia falen, eu na miña opinión, aquí o gran problema que queda sobre a mesa é como se integra esta xente. O sea, primeiro, humanizados, son personas, teñen unha vida, contempla, non? E a partir de aí, cual é as posibilidades de integración, onde están? Simplemente un buen rollismo entre os veciños, unha solidaridade que vai cambiando porque a xente vai se agotando, os dramas humanos foron enormes aí, entre, ao fin, xente, chicas que lles estueran dando clases de español e despois, cando os cambiaron de ciudad, sufriron un trauma enorme, non? Porque se encaminaran con eles. Entón, estas historias son as que nos interesaba contar en Luces, os aspectos así, por que? A pregunta esa, sempre a pregunta que máis se facían estas veciñas é por que, depois de que levan aquí 4 meses, por exemplo, empezan a conocer o entorno ao que chegaron, empezan a conocer personas, a ter contactos para buscarse a vida, cámbianos. A que se debe ese criterio absurdo, non? Eu preguntei moitas veces, nadie sabe decir. Entón, só pensas que son intereses, digamos que empresariales, este onde dice ten un contrato aquí, ou agora ten un outro lado, e van por aí buscándose a vida, non? Mentras, hai unhas persoas que, como mínimo, van a estar 2 anos nunha situación de provisionalidade, e todo o que sea perder tempo, que non vaya en favor de que aprendan o galego, o español rápido, e que adquiran unha formación, é tempo perdido. O sea, a prioridade é falar, entenderse, é unha formación profesional que se impida estar no mercado laboral, que por outro lado agora falase moito de que os necesita, non? O sea, cando son necesarios, non hai un problema, e cando non, sobra. Bueno, hai moitas reflexións que se poden facer sobre isto, que non vos sobre lo máis, quero que Sonia diga algo, sobre integración. Se me escoita ben, se micro? Sí. Bueno, boas tardes a todos, a todas, a todes. Moitas grazas por esta introducción. Eu creo que a reportaxe é moi fermosa e é tamén interesante ver como se contan este tipo de historias dende outro punto de vista. Eu non son de Montarí, non son migrante tampouco, son filla da migración, dunha migración que chegou aquí hai, por aí alrededor de 50 anos, en Burela. E quero decir que cando falamos de modos de integración, sistemas ou procesos de integrar as persoas, eu creo que é difícil pensar en bons exemplos. Poño un exemplo. Eu nací en Burela e fui unha pátrida hasta os 12 anos. Por qué? Porque dentro dese proceso que se pensaba que era integración, moitas veces as administracións ou as entidades non fan tanto como deberían. Como a min, hubo moitos máis rapaces nacidos en Burela ou vidos dende Cabo Verde moi pequenos, que fomos apátridas durante moitísimos anos e a administración tiña conhecemento destas situacións. Con isto quero decir que
está ben confiar na administración, pero tamén hai que desconfiar da administración, non? Neste caso, nos atopamos con que, bueno, hai unhas chegadas, neste caso a este estado, a este país, e deciden crear estos centros de acollida. O problema é cando se crean estos centros de acollida sin ter, digamos, solucións claras a longo plazo, non? Sin iniciar os procedimentos administrativos das persoas, as cales veñen para buscar a maneira de sair adiante, traballo, apoiar as súas familias en orixe, e tamén cando justamente se delegan ese tipo de responsabilidades a outras entidades e a vez non se establece, na miña opinión, un control rígido sobre o que está pasando en cada centro de acollida. Neste caso, está o caso de Mondariz, que María contará despois. Imagino que xa lestes tamén nos medios de comunicación que hai denuncias por explotación laboral, por acoso sexual, e isto todo porque realmente as cousas non se estaban facendo ben e hai persoas que deciden denunciar e contar o que está pasando desde dentro, non? Sí que é certo que é moi tráxico que este tipo de situacións teñan que pasar para que poidamos desconfiar do traballo que fai a administración, neste caso, con poboacións vulnerables, pero simplemente decir que isto acontece todo o rato. Quero decir, por desgraza, neste caso, estamos falando de Mondariz, xa pechou, toda esta rapazada que estaba intentando crear, bueno, digamos, esas novas ferramentas para sair adiante en colaboración coa veciñanza de Mondariz, pois é trasladada a outros centros, a outros territorios, probablemente a outros centros que esteñan bastante, con moito máis persoal, bueno, persoal non, con moitas máis persoas, entonces as condicións probablemente poidan ser peores que Mondariz, e tamén eu creo que é unha maneira de desactivar as persoas, non? Non sei se lembrades que fai un tempo no centro de Monterroso hubo como un cerro por parte de algunhas persoas e estaban denunciando certas condicións que se daban no centro. O igual que pasou no centro que hubo tamén en Santiago de Monte de Gozo. Cando ese tipo de situacións pasaban, eses rapaces, persoas adultas, lembrar que son persoas migrando novas, pois eran botados do centro. O sea, pensade que emigrades, bueno, emigrades a un país, emigrades de repente vos envían a unha zona moi concreta do territorio onde se fala outro idioma, aparte dese que igual xa te familiarizaches dende que chegaches, estás empezando a acostumarte ao clima, moita xente doente que non foi levado aos centros centros sanitarios, en maioría dos centros, comezas a acostumarte a unha nova alimentación, a unhas normas de convivencia e de higiene e de todo que se impoñen desde os centros e de repente te queixas, como é o teu dereito de facer, porque igual non te están dando carne toda a semana e ese centro está recibindo un presuposto económico para xestionar e apoiar e coidar as persoas que están nese centro e non o están facendo, e te din que tens que abandonar o centro en 24 ou 48 horas, sin ninguna rede de apoio. Eso está acontecendo, digamos, en varios centros, e tamén é interesante que, por exemplo, hai que desconfiar da administración, creo, hai que desconfiar tamén das entidades. Eso non quere decir que debamos de mirar a todas as entidades con lupa, pero sí ser conscientes de que haberá persoas que fagan mellor as cousas, persoas que fagan peor. Neste caso, esta entidade que quedou ao final, que non era tan boa como te dicías, claro, había moitísima falta de recursos a nivel de persoal, había persoas voluntarias facendo traballos que deberían de estar pagados con contrato con as condicións que se cumpriran, non había servicio de traducción, non había asesoría xurídica, ou seja, como podes mandar 4 meses a unhas persoas a un centro de acollida e non informar no seu idioma
materno, de cales son os procedimentos que se van a seguir, de cales son as ferramentas que te vamos a brindar para que poidas seguir adiante neste novo territorio. Ou seja, son persoas que están de alguma maneira cegas, non se lles di que hai unha legislación en materia de estranxeiría moi rígida neste país e que xustamente cambiou hai nada, o mes pasado, e que fai que, bueno, que tú poidas solicitar protección internacional, como moitas destas persoas solicitaron, pero cando chega esa negativa, pois tamén son convidados a abandonar esos centros de acollida nos que se atopan, vivindo os seus compañeros de viaxe, non? Que acontece coas persoas que lles denegan a solicitude de protección internacional? Esas cousas se poden recorrer, pero non creo que o fixera, porque tampouco non tiñan información para facelo, e vemos que de repente este exemplo que aconteceu en Mondariz, digamos, onde se crean estas redes de cuidados e de apoio ás persoas que son super necesarias, se ven desbordadas, porque digamos, as estructuras que estaban designadas para xestionar e apoiar estas persoas non o estaban facendo, cousa que non debería pasar, pero acontece, e o sabemos, non? Non sei. Eu creo que vou dar o paso a María. Hola, boas tardes a todos. Eu chamo-me María, son veciña de Mondariz, como ben dixo o Suso. Eu a verdade é que non estaba ligada para nada nestos temas de persoas migrantes ni refugiados, viña dun ámbito totalmente diferente, ata que atopei a realidade no noso pobo, non? Descubrimos que, como ben dixo Suso, sí que é certo que en Mondariz empezaron a chegar as persoas migrantes en agosto do ano pasado, pero viña con Accen, unha ONG que lle daba os recursos necesarios e non había ningún tipo de problema. Os veciños pois sí que non nos involucramos tanto, porque vimos que a verdade é que tiñan bastante ben os servicios bastante ben cubertos, non? Sí que é certo, bueno, pois que se podía doar roupa ou outro tipo de cousas, pero a verdade é que estaban ben atendidos. A realidade cambiou en xaneiro, coa outra ONG, Rescate, no pobo empezamos a ver rapaces pedindo comida, rebuscando na basura. Entón, foi algo que revolveunos por dentro a moitos dos veciños. A verdade é que Mondariz volcouse bastante, e a partir de aí pois empezamos como a organizar, non? Que podemos facer para axudar a estes rapaces. E, bueno, primeiro que a barreira máis importante é o idioma. Entón, bueno, pois a verdade é que a resposta foi moi boa, conseguimos 16 profesoras para dar clase a 190 rapaces. Todo isto é unha xestión importante, ainda que o decimos así, bueno, pero son moitos rapaces, hai que mover instalacións, son rapaces que non coñecen o idioma, que ven cada un coa súa casuística e que a veces é moi complicado, non? Empezamos coas clases, pero que eu creo que fomos un pouco nais, non? Desos rapaces, porque ademais do idioma, pois intentamos darlle sobre todo un apoio emocional, que para min creo que foi o máis importante para eles, ademais de comida, axuda ao tipo, pois, un pouco de documentos, administración, e así, non? Bueno, pois fomos un pouco intentar protexeros un pouco, ata que de un día para outro nos avisaron de que os rapaces marchaban todos, non? Había varias denuncias ao centro e que os rapaces marchaban de Mondariz. Non nos deu moito tempo, o sea, tiñan algúns deles ni as 48 horas son normalmente, sí, 2 días para irse.
Entón, bueno, intentamos volcarnos, que si maletas, toma comida para viaxe, o sea, parecían os nosos fillos, a verdade, o sea, nos involucramos moitísimo porque aquí parece que nos lle dimos todo, pero que eles nos deron foi moitísimo, es que nos axudaron moitísimo, nos axudaron a ver unha realidade que non coñecíamos, nos mostraron a realidade do seu país, as súas vidas, compartiron con nos moitísimas cosas que nós tamén temos que estar moi agradecidos porque ao final nos axudamos, pero dende unha vida cómoda, vale? Pero eles nos aportaron moitísimo. De feito, os rapaces que marcharon moitos pois a Alicante, a macrocentros de 4.000 persoas, por exemplo, moitos foron para Barcelona, Castellón, Cantabria, algún Asturias, e uns poucos quedaron en Galicia. Nos intentamos manter o contacto, non con todos, pero sí que pues as profes sí que mantemos esos 10, 15 rapaces que teñamos por aula. Algúns están moi ben, pero outros non tanto. E a realidade, xa se esa culpa da administración ou da lei que hai, de como os tratan, e que non están ben. O sea, en Mondariz habían resolto ou habían xa feito unha pequena rede. Eu creo que movendos os deshumanizaron completamente, porque é o que decían antes os meus compañeros, non? Son persoas ante todo, o sea, son persoas tal como fomos nós fai 70 anos, como o meu pai tivo que emigrar, non? Entón, eu creo que os leven dun sitio para outro non é unha cousa boa porque as súas redes as perden. Bueno, pois nada, pois iso máis ou menos é como a nosa pequena experiencia, a partir de ver a realidade destes rapaces, moitos deles, cando a administración comunícalle o asilo negativo quedan na rúa, vale? Teñen 15 días para abandonar o centro e danlle 56 euros e o que teñen, non teñen nada máis. Pois nós, algúns veciños da zona de Mondariz, o que fixemos é unha pequena e modesta asociación para que esos rapaces non quedasen na rúa. Evidentemente, nós non somos unha ONG, non podemos axudar a todos os que nos gustaría, pero sí que, por exemplo, agora temos 2 rapaces e a punto a piques de entrar o terceiro para que polo menos teñan esa axuda que comezou a Mondariz e que bueno, pues mantelos un pouco. A realidade vivida é dura, pero tamén é enriquecedora, e creo que tamén agradezo a Luces por facer esa reportaxe, e os medios de comunicación que non son moitos os que dan a visibilidade a este tema. Bueno, é un pouco así a realidade, non sei se tedes algunha dúbida ou queredes saber un pouco máis de algo, se os podo contestar. Preguntas. Bueno, ante todo, moitas grazas aos tres por todos os nosos comentarios, a verdade que é moi ilustrativo. É verdade que a miña experiencia, ademais, levo moitos anos traballado na ONG e gústame tamén que se falen destas cousas, dos que sae ben, do que sae mal e desa supervisión que tamén ten que ter ese sector de administración. Feito este paréntese, sí que teño unha pregunta sobre como vos dende a veciñanza que vos implicastes nisto, como percebeches esa parte que dicías ao inicio da xente que disimulaba o mellor ou que non amosaba o rexeitamento, porque seguramente o había, e sobre todo para aprender e intentar coller ideas porque isto vai pasar e sigue pasando, entón para aprender tamén un pouco desa parte sobre como, non sei se a palabra é confrontar ou como convencer ou non implicar a palabra que vos consideredes.
Hola, bueno, creo que se me oye así. Estamos grabando. Sí, perdón. Eu levo un ano dando clases non, falando, o sea, 1 hora e media a semana no ONG, bueno, pois axudando a enseñarles a falar, a ler e tal, non? O que recibí deles foi moitísimo máis co que eu lle dei, pero sin comparación. E además estou emocionada porque un deles marchou, un de Senegal marchou a traballar a un sitio, pediu o teléfono e escribeu. Eso pues, está moi ben. Non me dixo que estaba facendo, creo que estás recollendo uvas, pero non yo entendí moi ben. O que vos quería dicir é, o meu problema é que como aquí non me coñece ninguén, non me importa decirlo, pero no meu entorno, na miña familia, casi ninguén sabe a onde vou os martes de 11 a 12 e media porque me machacarían onde me estou metendo, con quen, etc, etc. Casi a mesma pregunta. Por eso. Sí. Gracias. A mí pregunta moi concreta sobre a asociación que montastes e cuáles son as perspectivas se íbamos a pensades como para resolver unha cuestión concreta de hoxe e agora ou realmente pensades que despois de ver esta experiencia esa axuda ten que ser permanente, non só para... A ver, a nosa idea... Perdona, a nosa idea é axudar a todos os máximos posibles, pero nos sabemos que temos moitas limitacións. Date conta que son donativos dos veciños e moito sacrificio das que facemos, sobre todo, o engranarse, porque estamos aquí unha pequena representación, pero a verdade é que para nós, como xa dixen, non tiñamos contacto neste tipo de ámbito, nos temos que como iniciamos de cero, pero a nivel xurídico, como temos que estar facendo agora, nos temos que agora acompañalos a facer absolutamente todo, vale? Porque os que están agora de irregulares, os que botaron na rúa, hai que facerles moitísima documentación que nós tamén estamos a aprender, entón. Nós non sabemos os rapaces que podemos asumir, vai depender un pouco de como vaya a asociación, pero sei que os que están agora os vamos a intentar sacar adiante. Se podemos moitos máis, pois aquí estamos. Sabemos que non é unha responsabilidade nosa, ollo, é unha responsabilidade do Estado, pero non está a facer. E nós non somos capaces de xente que convivimos con eles durante uns meses, non somos capaces de deixalos na rúa, vale? Porque ao final os lazos afectivos tamén son unha parte importante. Contestei, non sei se contestei. Bueno, a pregunta, máis ou menos, polo visto, acontece sempre que ante a persona que é diferente a nós, pois o máis sano é falar con eles, non? O problema é que o que me acontecía a min e aos veciños, que os veías pasar pola carretera, andar. Bueno, hai un momento en que todo se fai cotidiano, entón forman parte do paisaxe, xa. Entón acostumbras a ver chicos de Mali ou de Senegal como algo rutinario, non? Pero, pois eu poña, quizá, con certo humor, poño énfasis no autoestop, moito que fixo o autoestop pola integración desta xente, non? O feito de conocernos, de falar con eles, conocer as súas historias, as súas vidas, pois que son moi agradables, son xente unha educación tremenda. En Galicia temos así algo, sobre todo no mundo rural, algo de anticuados, cando falamos daquel, ainda utilizamos a expresión como de a mellor herencia que che podo dar é a educación, non? E ser educado, non? Pero se é unha herencia, estos serían millonarios todos, non? Porque son a xente máis educada e máis detallista que te podes atopar, non? O marxen da súa condición cultural, que depois aí hai de todo. Eu falo nunha reportaxe
as profesoras contaronme pois de xente que ven con carreiras moi preparada, e a que menos, por suposto, non? Outra de orixe máis urbano, máis acostumbrados máis espabilados para buscarse a vida, xente de entornos moi pequenos, moi rurales, que claro, nos falamos dos casos, dentro da infelicidade, dos casos felices, que son aqueles que rompen a barreira, falan coa población, consiguen facer amizades. A min contame algúns deles que algúns non son capaces de sair do hotel, o sea, a mellor a mitad dos que estiveron ali, pasaron por 400, non? Por Mondariz, ou 500. Moitos deles non conseguían, habría que conocer as súas vidas con moito detalle para saber que lles pasa, para que non son incapaces casi de deixar a habitación do hotel, non? Entón, aí os casos son todos moi variados e son personas, xa o digo. Non sei se contestei a tua pregunta. Tiene a sensación de que non, pero... Quería decir isto. Bueno. E falas de... Foi unha crítica negativa, creo, non? Bueno, eu quería responder, as dúas, se poido. En primer lugar, non deixes de facelo, da igual que, non sei se ao final, pensar que tes unhos valores, que estás facendo o que crees que está ben, e que estás axudando a construir unhas ferramentas moi importantes para todos estes rapaces, todas estas persoas que estás axudando. O sea, non somos conscientes a veces, dou conta outra vez, son a única persoa negra, pero as persoas racializadas somos conscientes do rexeitamento que existe na sociedade, que existe nos povos pequenos, e o feito de que haxa persoas como a ti, como a María, como as persoas que están traballando en diferentes entidades, como persoas migrantes racializadas, teñen que seguir, a pesar da incomodidade do rexeitamento que moitas veces existen dos bulos na sociedade, hai que seguir facendo o que crees que está ben. O sea, o racismo é algo que existe dende hai moitos anos, por desgraza, super sutil, entón a xente cree que non existe, pero existe en todos os ámbitos, e claro, hai que seguir o traballo adiante. O importante é poder compartir coñecementos con calquera persoa que os precise e axudarles a ter todas estas ferramentas que son válidas para a sociedade. Porque falaban de Suso, vexo a migración non como un problema, sino como unha necesidade, unha experiencia, unha opción, un xeito de sobrevivir tamén. O sea, aquí todas as persoas que estamos probablemente tivemos ou temos familiares que tiveron que desplazarse por X motivos e hai que seguir adiante. Neste caso, a legislación que existe neste país é moi discriminadora coas persoas migrantes de certos orixes, porque se pensamos, por exemplo, no que pasa coa guerra de Ucraína e como foron tratados os procedementos, como se facilitaron certos camiños, certos procedementos para as persoas que o precisaban e que o siguen precisando, e como noutros casos, ou seja, as persoas que traballamos en entidades que traballan mão a mão con persoas migrantes racializadas, sabemos que certas orixes nunca lles van a dar protección internacional, ainda que se están conflictos bélicos, ainda que a súa vida corra perigo, etc. O sea, entón, mentras a persoa está neste procedimento, nesta solicitude de protección internacional, hai que ir buscando os camiños B e C, porque sabemos que vai a pasar isto. O sea, non sei se contestei tamén. Pois, dúas preguntas. Unha, en relación ao que acabas de decir, como se justifica desde a administración non darlle que excusas se pon, porque entendo que evidentemente hai unha cuestión de racismo implícita, mas formalmente a administración ten que poñer algo nun papel que diga isto non se fai por non sei que.
cale o non sei que sistemáticamente se pon no caso, entendo que en particular da poboación africana, non? O caso de Mali é moi interesante porque efectivamente vimos o que pasou con Ucraína e cantas persoas de Mali foron acollidas en España, unha cifra ridícula para un país de 45 millones de persoas, e a subasta das comunidades autónomas de un par de anos pelexándose por que tamén un cidadán máis, un corpo menos, a mí me pareceu vergonzante, as cousas máis humillantes, e aí foi políticamente moi transversal, houve dereitas, esquerdas e de todo tipo pelexándose por a ver se nos tocan uns cuantos menos, non? Que é patético. E outra pregunta tamén directamente neste caso para ti, polo caso de Burela, non? Hai xa medio século, digamos, de asentamento caboverdiano en Burela, podemos pensar que efectivamente hai unha poboación moi claramente moi asentada, e a miña pregunta é se ti crees que nos últimos anos notas algún tipo de cambio ou rebrotes de episodios racistas, digamos, relación incluso nunha vila na que hai tantos anos de asentamento migrante, pensando que nos últimos anos estamos vendo en xeral no contexto español e mundial pois que certos partidos están progresando non adecuadamente, senón cruelmente, non? Se iso se nota tamén en lugares como Burela. Bueno, non era tanto unha pregunta, senón unha reflexión. Eu sí que creo que somos un pobo, quizás, bueno, pues porque históricamente aquí emigramos todos, pero bastante solidario, non? Sen embargo, todas esas mensaxes de odio, e que sempre decimos que chegan de extrema dereita, e é verdade, pero miña nai non escoita a voz, pero escoita moita televisión, e entón o escoita nas noticias de varias emisoras de televisión, e dime un día, non sabes, ela que naceu en Bos Aires e que para ali foi súa nai e súa avoa, e dime que hai moitos inmigrantes. Digo, como moitos? Moitos cantos, mamá? E dime ela, demasiados. E entón, eu soube nese día que temos un problema. Ela ve unha cousa que se chama ruleta da fortuna e logo veñen as noticias e eu puño as tres a alarma no móvil para as tres irlle mover donde ten que ver as noticias, porque é terrible como esa mensaxe que sí que decimos ideolóxicamente da dereita e da extrema dereita, pero o luxa todo, o ensucia todo, o embarra todo. E, sin embargo, creo que de algún xeito somos un pobo solidario. Mira, non somos de preto de Sobrado, e ali hai un hoteliño pequeno que acolle a personas inmigrantes, e entón contábanos a muller que leva o hotel, por certo, o goberno do PSOE é contrario con manifestacións na prensa, o sea, con declaracións na prensa contrario a acoller persoas inmigrantes, e contábanos como a xente se achegaba ao bar, son poboacións moi maiores e tal, e decía, pero que necesidade temos nós, e para que os queremos, e non me dá medo, patatín patatán. Vale, 2 meses ou un mes e medio despois de estar ali, tiñanse que ir, e entón ela comentou que se tiñan que ir. Chegou ao hotel todo o mundo, quen traía cartos, quen traía roupa, quen traía zapatos, quen traía tal. Entón eu sí que creo que é odio visceral, e que temos que loitar contra el, o que recibe multitude de persoas, pero que de verdade que somos un pobo que humanamente sabe o que sufriu. E entón cada vez que lle oigo unha persoa maior decir que nos emigramos, nos emigramos, bueno, pero emigrábamos con papéis. Pero se eu fui un emigrante en Suiza e ia sin papéis, e sou maior, pero non tanto, e cheguei ali e nos colocaron ali en fila para poñernos unha vacina. Estou a falar sendo eu estudante universitaria e iba a traballar nos veranos, non? Entón, decir que eles emigran sin papéis e nos emigramos con papéis, por favor, o dos papéis é de agora mesmo. Bueno, eu temo que vou incidir un pouco o que decías ti, o que acabas de decir, porque, bueno, aparte que estou abraiada de sabemos que non nos queren, que si tal, que si cual, pero eso, que estando ben, que os leven de un sitio a 4.000 nun centro, e que non me podo imaginar, que é unha barbaridade bestial. Entón,
supoño que moita xente dos que estamos aquí, e por suposto na calle, pois non sabe realmente como funciona. Sabemos que os levan, que os traen, pero supónse que están nun sitio pois decente, non? Pero as condicións que se ven é que é terrorífico. Bueno, creo que o único que se pode decir é que hai que darlle a maior visibilidade a estas cousas, porque realmente cando oyes falar, eu xa diga vos e tal, bueno, pero xa en caso, pero a xente como a nai de María Xosé é moitísima xente máis que pensa que efectivamente hai moita xente, hai moitos, si é que hai moitos, pero ti cantos ves, como os ocupas e todo eso, ocupas por aquí, por alá, pois tampouco. Bueno, pois ese tema que hai que facelo visible, non sei como nin de que maneira, pero vos que estades na xunta, non dirixides vos a eles dicindo, ou tratando de non sei, de poñerse en contacto ca prensa, a televisión xa sabemos como está tamén, é que é horrible, Mira, unha anécdota tonta, pero miña irmá viviu en Holanda moitos anos, unha vez, tiña unha chica que lle iba a limpar que era negra, era de Togo. Moi riquiña, sempre lle levaba regalos e tal, e digo, como diste con ela? Pois mira, andaba ofrecéndose para limpar pola calle, eles vivían nun barrio residencial ben, pero ninguén a acollía porque non tiña referencias, e claro, non? Entón miña irmán dixo, vou probar, que ainda que non sei de onde ven, pero encantadísima. E de aí, máis xente que viu que viña a traballar regularmente a casa de miña irmán, pois ofreceronlle máis, bueno, non é o traballo máis maravilloso do mundo, pero polo menos ela, ás veces, cando non podía vir, viña un compañeiro, non sei quen era dela, un amigo, que fose, bueno, iban encontrando traballo ali, pero se estes non teñen nin a menor oportunidade, é que é para botarse a chorar e poñer unha bomba en algún sitio, de verdad o digo, é que, de verdad, non sei de que forma se lle pode dar visibilidade a este tema, pero, jolín, é que é horrible, Pero se non les interesa a política, pero mellor que vayan contestando, porque se non vai interesar, si que interesa. Pero é mellor que vayan contestando, que preguntan. A ver, eu creo que hai un tema migrante e logo dentro da migración hai un castigo especial, é dicir, a población de África e a población árabe do Oriente Medio, tal e cual, digamos que o ten moitísimo máis difícil dentro do racismo que hai con todos, que pode ser, como falaba de Ucrania, pero eso é outro motivo, pero incluso como pode ser de América, non é que o pasen ben vindo, pero teñen máis oportunidades. Non sei se me explico. Algúns por idioma e tal. Eu creo que o tema de tratalo, e o vosso exemplo é moi bom, eu que me recorro ao rural, pois a idea general é a mesma, pero xendía mitad da xente non tería posibilidade de arreglar a casa, de recoller, de ter un obreiro agrario, de ter sardineiro, de mil cousas, si non fora a migración. Entón, eu creo que ao mellor excursións a estes sitios onde conoces o señor que ten ali 80 anos e que está contento porque tal, o caso vosso, pero hai moitos así, senón non había que importar a madeira, hai xente que non pode coger que é maior, e tal, en estes sitios onde se vai asentando alguna xente, pois resulta que hai un cambio totalmente como o vosso. E eu creo que ás veces organizar para visitar este tipo de experiencias é interesante. Non sei se a vos non parece ou non. Que digo, é África rouba un billón de dólares anuales en materias primas e recursos,
con eso mantíñase toda a fábrica de África, formabas a xente para que será ali ou cuidarán aquí. E entón, cando lle rompas esa cantidad, a migración non lle podes poñer cancelas porque vai vir. O problema é nas condicións en que ven, nos momentos que ten. Entón, eu creo que este tipo de experiencias pequenas, eu diría que a construcción de Coruña, de inmigrantes, e non funciona. Non hai xente aquí, e na Madeira, e en mil sitios. Entón, a Unión Europea estaría en recesión desde o siglo pasado se non houbera migración. Somos todos vellos, pero non sei das experiencias pequenas por parte. Hola, aí xa comentou María José que en Sobrado o Concello estaba en contra desas acollidas que se fixeron. Eu quería saber cal foi a resposta do Concello de Mondariz. A mí me interesa, sobre todo, que están facendo os nosos políticos. O vemos, pero así casos tan concretos que fixeron dentro do Concello. María Calidano, o Concello de Mondariz, balneario, o alcalde do BNG levaba un ano cando ali gobernou sempre a dereita. Bueno, eu creo que fixo o que tiña que facer, non? Pois sentou os veciños cando hubo os primeiros problemas. María sabe o mellor tamén. Aqueles problemas como o racismo ali e tal, pois, bueno, sentou os veciños, facilitou instalacións, abogados, bueno, pois estivo no problema, non? Coa xente, cos propios veciños que foron realmente os que veciñas, que foron realmente as que organizaron así pois a axuda humanitaria, non? Isto é un tema de competencias, esta competencia do goberno central. Ali en Mondariz Balneario, sei que as mulleres estas implicadas na defensa dos chavales pois se dirixiron ao delegado do goberno, ao defensor do povo, bueno, algo fixeron, pero as disculpas eu creo que a administración considera isto un problema creado que ven de aluvión desde Canarias, cada tempo producense crisis, entón reparten por aí o problema por as comunidades autónomas. Non hubo un gran entusiasmo tampouco por o lado da comunidade galega, do PP, en colaborar con isto. Aí quedaronse pois a administración central, que non fiscaliza demasiado as ONGs neste caso, e despois a axuda dos veciños, do voluntariado. María. Sí, eu creo que sí que é bastante aplaudible o Concello de Mondariz Balneario, tanto o Concello de Mondariz Balneario como o Concello de Mondariz, porque dende o primer momento foi que, como dicen o Suso, faceu unha reunión coa veciñanza, trasladou os problemas que había con os rapaces, involucrouse, deixou as instalacións, cada cousa que lle pedíamos intentaban axudarnos nas súas posibilidades, e o Concello de Mondariz tamén, o Concello de Mondariz é de PP, e tamén se involucrou con nos, deunos material para as clases de español, deunos as instalacións, deixaron as instalacións deportivas cando chovía para que nos podésemos facer os partidos cos rapaces, o sea que eu creo que o problema aquí é a administración central, o sea, é do Estado, e dende a nosa experiencia, tanto os concellos de dous partidos políticos foi boa con eles. Vou contestar, se vos parece. Xa teño que viñar directo. A ver se me acordo ben. Creo que ao final moitas veces esquecemos que dentro destas legislacións que se aproban, desde estas ordes que venen da Unión Europea ou de Estados Unidos, etc., a xeopolítica manda moito neste sentido. O sea, a día de hoxe hai moitísimos conflictos bélicos en diferentes países africanos dos que non oímos, hai moitas crises humanitarias, hai poboacións que se están morrendo de fame,
temos o caso de Sudán, temos o caso da República Democrática do Congo, son conflictos que non se ven normalmente nos medios de comunicación. Está a cuestión tamén en como moitas veces os gobernos de non sei, norte global, que lle podemos chamar, ou países occidentais, como financian tamén certo tipo de, como chamalo, de estruturas para desequilibrar gobernos que non lles son, bueno, que non lles son amables ou que non lles permiten, pues, neste caso, extraer tantos recursos como queren extraer os países europeos. E neste sentido, a política migratoria sigue ese cauce. Ou seja, creo que é moi doado ver, creo que todo o mundo nos lembramos de cando as persoas saían de España os seus propios coches a ir a buscar persoas que necesitaban sair de Ucraína e que está moi ben, pero, ou seja, porque lles doía que o que estaba pasando e en conflicto, moitas persoas desplazadas, moitas persoas morreron, sí, pero, ou seja, non miramos para outra fronteira que nos queda moitísimo máis cerca. E eu creo que iso ten que ver co racismo, ten que ver coa identificación destes gobernos brancos, das persoas brancas, de que unha desgraza que lle pasa ás sociedades brancas é máis importantes que pasa ás persoas negras, por exemplo, e a dor non é a mesma, porque senón non deixaríamos que naufraguen tantos barcos aquí ao lado, o sea, iríamos todos a esa fronteira a intentar rescatar as persoas, bueno, mil cousas, non? E neste sentido, pues, a política neste caso de protección internacional é o mesmo. Tamén vemos como en países de Abya Yala ou América Latina é moito máis doado conseguir o estatus de asilado para uns países que para outros. Ten que ver con eses intereses do goberno en que este conflito sea importante, esta situación que está dando neste país é importante e esta non. O sea, xa che digo, de países africanos, eu pola miña experiencia e por escoitar tamén o traballo que fan as compañeiras en Son Racismo Galicia, casi ninguén acaba conseguindo esa protección internacional durante moito tempo. Igual lle la dan a primeira nun momento e 6 meses, 8 meses, fuera. O sea, que faz? De repente, sin ningún tipo de rede de apoio, nun país que te totalmente alleo e que te rexeita todo o rato. Porque ao final se fala nos medios de comunicación, pues dentro de, para 2030 vamos a necesitar non sei cuántos migrantes, o sea, si los necesitamos, sí que os tratamos ben, pero en que condicións? Falaba antes Suso de que moitas persoas venen con carreiras, a maioría da xente ven preparada, pero non consigue homologar os seus estudos, que esa é outra realidade tamén, non queremos que sexa unha competencia dentro do mercado laboral, queremos que poidan meterse nese tipo de empregos ou categorías que estemos aí como reservadas, neste caso cuidados do fogar, o réxime de interna, que eu non coñezo a ninguna persoa branca que traballe de interna, non sei se vos sí, hai certas profesións que sí queremos que leven a cabo. O mar, por exemplo, veño de Burela e quedan moi poucos mariñeiros brancos, o sea, non hai sustitución. E dicimos, que o mar se está acabando, pero non hai sustitución, porque as persoas buscan empregos que non sexan tan arriscados ou con mellores condicións, e ao final é o que pasa. E non sei se contestei, sí que é certo que creo que os políticos non fan nada, pero sinto que tamén se lles permite saírse coa súa en moitos casos. Quero decir, xa sexan partidos de esquerda ou de dereita, eu creo que hai certas temáticas ou certas cuestións que deberían de defenderse ou porse de acordo para que certas temáticas non se convirtan en, digamos, carne de debate político interesante. Neste caso, a migración, temos varios partidos, penso no BNG, por exemplo, en que a día de hoxe poucas veces escoitei unha postura clara nese sentido sobre defender justamente as persoas, a migración, as necesidades que poden ter as persoas migrantes, xa non por falar de PSOE, PP ou o que queres. O sea,
temos unha tele nos medios de comunicación que ao final están tamén, eu creo que un pouco levados por esos bulos, esos fake news, o sea, todo o rato. Tes que, o sea, xa non vamos a poder saber que é verdade ou que non é verdade, porque todo o rato nos están mentindo. E habrá persoas que teñan máis ferramentas para ser conscientes, pero a maioría da xente non. En Burela, creo que ahora debe haber como 30 e pico nacionalidades diferentes, e cando iban a vir os rapaces, que hai, creo que 111 ou así, e despois hai moitísimos comentarios racistas. E era como, vamos a ver. O sea, pero logo se van de exemplo de integración, pero veñen unhos rapaces aos que se vai a dar este apoio e xa escoitas cousas. Se escoitas cousas, vai ali, vaite pola plaza por onde suelen estar sentados. Ao final, moitas veces, esta cuestión de hai demasiados inmigrantes é o descoñecemento. E nunca falar con unha persoa que migrou nesas condicións. Pois igual, ir a sentarte ali a praza un anaco, onde están os rapaces e falar un pouco, intercambiar as experiencias, probablemente axude a alguna persoa a cambiar de parecer. E creo que falei demasiado. Non sei se vos conté a todo. Alguén máis? É totalmente descoñecemento que vou preguntar. Non sei a resposta. O Estado que espera dos migrantes? Porque cando eles van a un centro, como este que contabas, de Alicante, de Barcelona, do Monte do Gozo, dalles teito, comida e tal, pero dalles algún tipo de formación para esperar algo deles. Pregunta ignorancia. Non, se registrar. Bueno, pois mira, é que os centros, os rapaces que chegan de Canarias primeiro acuden a centros de primeira emerxencia. Os centros de primeira emerxencia, que son, creo que son 6 meses, ata 6 meses, 5 ou 6 meses que poden estar, o único que lle ten que facilitar o centro é teito e comida. Vale? Entón, os outros centros sí que teñen que ter as clases de español ou, pois, como comentaba antes Sonia, pois este tipo de asesoría xurídica, pois psicología e todo iso, pero a realidade... Pero formación non. Mira, formación, os rapaces que estiveron en Mondariz, o centro non lles deu formación. Axudamos as voluntarias, varias voluntarias que estiveron máis centradas na formación dos rapaces, son as que axudaron. Non foi dentro do centro, non foi, pero sí que é certo que era un centro de primeira emerxencia. Entón, en teoría, a lei di que non teñen. Sé que é certo que, por exemplo, hai outros centros en Cantabria que os leva a Cruz Vermella, que deberían de darles formación, porque xa pasan do centro de emerxencia, xa pasan a un centro de atención humanitaria, pero tampouco está sendo o caso dos rapaces. Moitos deles están dándonos queixas de que tampouco teñen esa formación. Pero sí que é certo que logo queren que traballen, non? Os traballos que non quere nadie aquí, que estamos feitos uns señoritos, sí que, polo menos, Mondariz, moita xente se acercou a nós para pedirnos rapaces de necesito isto, xa, pero que non poden traballar porque non teñen os papéis. Entón, bueno, os queremos e non os queremos, non sabemos aínda en que lado estamos. Eu creo que non esperan, digamos, esperan que bueno, esta é unha opinión miña moi persoal, non a tomedes. Eu creo que o que pretenden, por unha parte, están obrigados, entre comillas, a acoller a estas persoas, e hai que pensar que hai cartos de por medio. O sea, non nos olvidemos de que hai algúns bolsillos que se están enchendo de cartos. O que pasa que, logo, moitos centros de acollida son xestionados cos poucos recursos que poden ter, tanto de persoal como temas de comida, que todos os centros de acollida están vendo problemas con tema de alimentación, pouca xente para
para servir ou para apoiar a tantas persoas, de alguma maneira, digamos, España está, entre comillas, algo obrigada a acoller a estas persoas, pero é acoller. O sea, eu sinto que... Pero moralmente afundes a xente si durante as 14 horas do día non poden facer nada e non teñen nada. Eu creo que interesa que sean persoas vulnerables. Xa, e que habrá persoas que sí chegan a conseguir unha regularidade administrativa, pero moitas que non. E este sistema lle interesa que haxan moitas persoas en situación irregular porque hai unha parte moi grande do mercado laboral dos empresarios e empresarias que se benefician grandemente de que haxa persoas en condicións de vulnerabilidade. E esta cuestión de mover as persoas dos centros tamén é para desconectar e aislar as persoas, porque se de repente están en Mondariz e levan 8 meses e levan un ano, pois probablemente dai un ano, se a súa documentación non está tramitada, pois empecen a queixar, en plan, e por que está pasando isto? Ou cales son as accións? O sea, esa información pode chegar a molestar ou incomodar a certos sectores, non? E se tú eres vulnerable e se non sabes falar ben o idioma, pois é máis doado. Sí, bueno, eu que comentades vos. A formación que eu... Primeiro, eu insisto, é o idioma, non? Mentre non saiban comunicarse non poden optar facilmente a un posto de traballo que non sea así algo moi básico. Moi básico, non? Entón, esta xente ten todo en contra, non? É que unha distancia cultural a que nos separa deles enorme, onde que parece que o pillan todo e sempre se ríen, non é certo, non? Teñen que aprendelo todo, o sea, as costumbres, un país, un idioma, e despois é algo que tú a estos sempre os verás con unha carpetiña cos papeles, non? A cantidad de papeles que teñen que conseguir da administración, algo que a nos que pensamos que estamos preparados para facelo, nos desquiciaría, imagínate o que neste caso, non? O chegar tarde á ventanilla, que o funcionario de turno pois non lles fai caso. Bueno, iso é un horror. Para min é das partes que fai máis vulnerables, non? Nese aspecto, pois, María e as amigas, non quero enfatizar moito, son as que axudan a resolver todo eso, non? Levan o médico, o dentista, teñen todos unhas caries enormes, ainda que teñen esos dentes moi relucintes, teñen unhas caries de falta de calcio, entón están sempre con dolor de muelas e tal. A súa vida é bastante triste neste aspecto, non? Efectivamente, penso que o voluntariado, o oxígeno que poden topar para levar unha situación moi difícil, non? Que xa digo que se prolonga 2 anos de un tempo morto, que para eles non é tan tráxico, isto hai que entenderlo tamén, porque a primeira reacción así ao tratarse deste tipo, xente botas a chorar, en fin, iso continuamente. Pero eles non entiendo por que lloras, non? O sea, para eles isto é unha oportunidade a que están vivindo, con respecto ao que tiñan. Entonces, cualquier cousa, ainda que pequena, danlle un valor enorme, non? E esa é a realidade, non? Entre que viven da ilusión e da sorte que poidan ter en que alguén se deteña a falar con eles, non? Mentras, unha sociedade que eu creo que aquí o que se impón, dixo en alguna ocasión eu oínlle ao Papa Francisco que decía, este problema se resuelve, se tienen que diluir, usaba esta palabra, diluir entre a sociedade, o sea, que a sociedade pode ser permeable para que os vaya pondo a cada cual no seu sitio de mellor ou peor maneira, non? Este é o tema, non? Diluirse, pensase, cando eu estaba facendo a reportaxe de Semana Santa,
que foi cando votaron a 40 dali acabouse o período de protección. En 2 días dixeron que se tiñan que ir para a rúa, en Mondariz, o sea, vendo o monte, Cavadas, o río Tea, todo o paisaxe que veía. Dillo 2 días antes, e había un temporal, foi o peor temporal do ano. Entón, iso era ver como o rescata. Entón, vanse 40. Entonces, bueno, María e as súas amigas, moi preocupadas, temos controlados a 12, vale, a 12 os que lle axudan, non? Que o que buscan onde quedar a dormir, buscanle comida, etc. Dos outros 30, non sabes que ocurre, non? É o que di o Papa Francisco, que se diluyen, non? O sea, teñen un pariente noutra ciudad, vanse para, unha amistad, e así é como é o que percibí, non? E a administración non ten piedad, hai un papel que tenían e se acabou, non? Nese aspecto, o ideal é chegar a situación de facer as reclamacións judiciales para, se che denegan o dereito de asilo, pois chegar a que un xuiz, pois efectivamente se compadeza de ti, porque demostras que en 2 anos foste un ciudadano ejemplar, que te fixeche socio da biblioteca, que tiveche un traballo ainda que eventual ilegal, pero que podes confesar e non penalizar o empresario que te contrata, o cual é absurdo, non? O sea, pero, é dicir, o empresario contrata ilegal, pero pois esa ilegalidade que o traballador cometeu, pois contalle a hora de conseguir os papeles. Bueno, todo é un tema moi absurdo, moi difícil de entender, pero que está sempre aí. La reflexión, non sei se... O que pasa é que eu creo que o Papa Francisco e o de diluirse, incluso as persoas que teñen unha percepción errónea, eu, estuve traballando así con xente e teño visitado moitas veces o ejido, teño visitado os campos da fresa de Huelva, e aí sí que é migración africana, non estamos falando como aquí en Galicia, que a maioría latinoamericana, rumana, e tal. E marroquí, tamén. Digo maioritariamente Galicia, Burela, que é distinto. Entonces, o tema é que nos Estados Unidos, por exemplo, nos visitamos explotacións donde lles interesaban os ilegales, é dicir, tiñan 500 traballadores e tiñan como 30, 40 legales, o resto vivían en bungalows, traballaban de sol a sol e cobraban 300 euros. E as explotacións eran un puto desastre, pero claro, con ganar os cartos que aforraban cos traballadores inmigrantes e ganaban a punto, non se facía falta facelo ben, nin tan siquiera. Entón, esa é unha das cuestións, é dicir, eso no sur e mediterráneo tamén pasa, e a outra é que lles interesan vulnerables nese sentido ou vulnerables cando son muitísimos miles, como é o caso do Mediterráneo, en determinadas épocas, os contratos en origen que os firman e non se van a enterar do que firman, nin de como son as que as condicións nin tal, e entón despois intentan quedarse e entón volven a ser vulnerables, pero é dicir, unha persona que fai un contrato malísimo parte unha perna e botando dali onde está e deixaron tirado e a ver se lle solda. E tal, entón, quero dicir que interesa que os máis animales ahora mismo contra os migrantes son os que teñen migrantes nos invernadeiros de aquí. E interesalles pola vulnerabilidade de la basura, de que non vale, de que fuera todo, de que tal, pero a mí me falta en estas condicións. Nos quedan condicións que lles teña que pagar máis porque é unha noite así. Entón, eu creo que temos que entender, e iso depende no determinados partidos políticos, saben que esa situación, que eso lles vai a dar votos, pero que eso vai a favorecer a determinada medio oligarquía, sobre todo agraria e tal, e os servicios, que é máis personal. Isto é así.
Entonces, bueno, eu creo que hai o racismo estrutural de pensamento, pero hai o racismo que se beneficia precisamente moitísimo desta situación. E normalmente os que denunciamos moitas veces non temos eco, ou mellor salimos e temos 80 visitas ou 70 visitas, non sei o que. Entón, eu a ver, esta intervención, primeiro non sei se é compartido, e segundo, é porque funciona nos intereses tamén nese sentido. Acabarán por aí. A ver, eu creo que interesa moitísimo que as persoas que teñan esa condición vulnerable. Penso en Galiza, o sea, somos unha das comunidades españolas máis envellecidas. Probablemente daqui todas as persoas coñecemos a alguén que ten a unha persoa que está cuidando os pais ou familiares, e en moitos casos en réxime de persoa interna. O seja, é chamativo, por decir algo bastante suave, os soldos que as persoas lle pagan a unha persoa que está interna 24 horas cuidando unha persoa. Porque ao final, cando vives nun domicilio, o sea, non hai descanso. Hai persoas que non teñen en toda a semana máis que 2 horas libres. Imaginar, o sea, e aquí, en Galicia, claro que nos beneficiamos, a sociedade se beneficia moitísimo de que as persoas estean vulnerables, necesiten os empregos, e hai moitísimos sectores. Tú falaches o sector da agricultura, o sea, non existiría neste país se non houbera mão de obra migrante, pero é unha desgracia as condicións que teñen que pasar estas persoas, que moitas veces viven nos propios campos ou incluso lles cobran cando os levan dun sitio A a un sitio B, ou seja, e por poñer algo, pero o sector dos cuidados, o sector do mar, o sector da hostalería, o sea, pensar, o sea, creo que hai anos había un documental sobre Estados Unidos, Un día sin mexicanos. O sea, se pensas, por exemplo, xa se na Galiza ou en España, un día sin persoas racializadas inmigrantes, e que lle pasa ao país? Porque estás falando de que, como esta migración africana é recente, non é tan recente, o sea, migración senegalesa, caboverdiana, existen comunidades de orixe africana que levan moitísimos anos na Galiza, simplemente están igualmente localizadas en certos territorios, non son igual tan chamativas como en grandes cidades, por desgraza están tamén moi localizadas en cantos sectores laborais aos que se dedican, existe un racismo claro grandísimo, e a nivel laboral, o sea, eu todavía me sorprendo cando ahora hai creo que 3 conductores negros na cidade da Coruña. Eu levaba aquí 15 anos e creo que dentro do ano pasado, se non me equivoco, que están. O sea, ese é o lento que vai esta sociedade en facer esa apertura ou esa integración, como chamamos entre comillas. O sea, cantos conductores negros coñecedes, cantos mestres racializados coñecedes, negros, gitanos, musulmanes, eu non tuve ningún. E iso é moi chamativo. Xa non falo de España, falo da sociedade galega. O sea, sempre se fala, somos solidarios, sí que é certo que somos solidarios. En Burela, por exemplo, onde está o centro de acollida, pois claro, ao principio hai ese medo de, moitos rapaces, as sociedades blancas teñen medo das persoas negras, e máis se hai moitas. Iso é, o sea, é unha pasada. O sea, ven perigo onde non hai, pero sí que é certo que, co paso do tempo, como dicía María Xosé antes, que pasou en Sobrado dos Monxes, a xente se achega, e que tal estos rapaces? Falan francés, hai moita parte desta migración galega que foi a algún país e sabe un pouco, eu teño visto moitos señores que agora, digamos, en vez de dar o paseo pola vila, se van a esta praza a practicar o francés que igual facía 50 anos que non falaban. E é maravilloso ver eso, pero sí que é certo que as xeracións máis novas, cuidado, porque o discurso que hai nas redes sociais é moi perigoso tamén. Non sei se contestei a tua pregunta. E nada, quería simplemente decir
que é moi interesante do que estamos falando, pero non esquecernos que hai denuncias, que sabemos que existen estas denuncias porque houve persoas, en este caso moitas persoas voluntarias que estaban sendo explotadas por esta ONG, que se atreveron a denunciar, e que esas persoas que traballaban neses postos de traballo tamén estaban en condicións de vulnerabilidade. Houve moitas baixas por ansiedade, depresión, e probablemente moitas das situacións que iremos coñecendo ou que fomos coñecendo en todo este tempo é porque houve persoas valentes que se atreveron tamén a denunciar que isto estaba ocorrendo, non? Porque se non... Non hai ninguna pregunta. Buenas noches. Vamos a ver, España nunca ha tenido una política migratoria. Hasta hace 3 o 4 años que el gobierno de Sánchez, con el apoyo del PP, hizo una modificación legal por la cual los nietos y los bisnietos de migrantes huidos a Sudamérica, sobre todo, le daban la nacionalidad española. Para mí, mi punto de vista, era una declaración muy clara. Quiero inmigrantes, pero los quiero que vengan sabiendo español, que sean blancos, algún dominicano y demás de color, pues bueno, tendrá que venir. Y en el fondo, España lo que te pretendía era, como se dice vulgarmente, meterle mano a todo el sistema cubano sanitario, que es un sistema, aunque Cuba está mal, pero tiene una cantidad de médicos y enfermeras muy bien formados. De hecho, muchísimos de ellos llegaron, fueron a la embajada de España en La Habana, las colas eran kilométricas, y en la de toda Sudamérica, ¿sabe? Luego voy a decir una cosa que es una realidad. Como Europa se ha comportado con África, no se ha comportado en ningún lado. Al negro y africano lo rebajamos a nivel de bestia. Nada más que tenemos que ver lo que hizo el rey Leopoldo en el Congo. El apartheid estuvo hasta hace 4 días, y el país del mundo que más hemos, podríamos decir, negro, que más hemos cuestionado y oprimido es Haití. Y Haití fue la primera rebelión de negros, un país que en 1800 y pico, cuando Estados Unidos tenía esclavitud, cuando España tenía esclavitud, había esclavitud en toda la zona, hubo la sublevación y derrotaron al ejército de Napoleón, ¿sabes? Es decir, la famosa Gran Armée fue derrotada en Haití y se lo hicimos pagar, ¿sabes? Por eso hay ese rechazo al negro. Al negro lo hemos llevado al nivel de bestia, ¿sabes? El imaginario era una tribu que era un caníbal, que era lo peor del mundo, y realmente en África pues hay civilizaciones muy potentes, con una serie de factores muy positivos, y eso indiscutiblemente ha sido siglos, y eso no se va a borrar de la noche a la mañana. Y una cosa, dices que hay 3 conductores negros en tranvías de Coruña, los 3 son latinos. Sí, que son hermanos, no sé. Sí. Hay un libro que se llama Los Jacobinos Negros, sí. No me acuerdo de quién es el autor, lo recomiendo leer, Esto muy de acuerdo con lo que he dicho ahora mismo, digamos, o sea, simplemente me callé. Como sí que é certo que é moi triste a día de hoxe a situación na que está Haití, porque parece que cando hubo ese gran problema no país miramos todos a Haití, xa nunca máis. Haití tuvo que pagar unha deuda billonaria a Francia que deixou o país super mega empobrecido, e a día de hoxe a situación sigue mal, igual que en outros países, pero como xa non nos interesa, non ten recursos, non ten nada, pues tampouco se mira Haití. Iso é interesante, sería interesante que intentáramos destos medios de comunicación que comentaba antes María Xosé, buscar incluso noticias positivas que veñan de países ou sociedades africanas, porque
imposible, é super difícil. E aí te das de conta de como, dende que somos persoas moi novas, nos están reeducando para ver estas sociedades ou ver certos países ou certas culturas como retrasadas, como animalizadas, como decía por aí atrás, e o seguimos pensando, porque se realmente se vos pregunto, xa para rematar, o sea, alguna persoa de vos me podería decir unha, digamos, unha noticia positiva que leera ou vir en redes sociais ou escoitara sobre alguna sociedade, algún país do continente africano? Porque nos costa ainda pensar, non? Sí. Senegal le metió 3 a Inglaterra en Wembley. Era un apestoso. Creo que es necesario. Hay una frase de Fesberg, este alemán, que decía que o estranxeiro canto máis estranxeiro é canto máis pobre e máis estranxeiro é, non? Entón, creo que ao final tamén se resume nesto, non? Falas de África, os migrantes que estamos falando son estos de la región subsahariana, que chamamos Sahel, e iso é a pobreza do mundo, a parte máis pobre do mundo. Dentro do que é a pobreza, pois son os máis pobres, non? Claro, entón, a inestabilidade de todo tipo. Entón, o que sí creo, eu, por lo menos, eu non fago diferencia entre, digo, estos non emigran por temas políticos, e refugiados, e por economías. Todos os argumentos son legítimos, tanto de la disidencia política como non morrer de fame, é igual de legítimo, non? Ou ver mismo eso, a dereita, excepto a llamada, bueno, pois parece normal, non? Primeiro deche un móvil, pois actualizáchelo sobre o que é Europa e tal, e despois non deseas que eles vexan que a solución europea é a mellor salida para as súas vidas. É contradictorio, non? Entón, bueno, eso é o resumen. Ben, pois se non hai máis intervencións, deixando aquí, moitas gracias por compartir.